no taller artesano en Cisne. Nada, nos aquí dedicámonos á encuadernación desde o ano 86. Foi o meu pai o que empezou co tema e fai poucos anos, fai uns 10 anos máis ou menos, foi cando empecé eu tamén aquí. Nos neste taller, bueno, temos distintos tipos de clientes, traballamos para outras imprentas que recollen libros e tamén traballamos directamente ao público, xa que temos a librería, aí recollemos os traballos. Os traballos que solemos facer son diferentes, son amplios, tanto en época, sobre todo, de universidade, cando teñen que presentar as tesinas, másters de fin de grado, e aí fanse distintos traballos, sobre todo eso é laminado, tanto en tapa dura como en tapa blanda, porque, claro, ao fin e ao cabo, tampouco é unha encuadernación que se queira que sea de lujo, é unha encuadernación que van a entregar e guardar algunha de recordo. Despois, o que tamén traballamos moito é no tema de restauración de libros antigos, e a xente que ten libros. Pásanos moitas veces que ao mellor que encontran no desván pois un libro que tiña o seu avó que lle gusta por todo sentimental, ao final é máis sentimental. Entonces o que queren é conservalo. Trano ás veces ven con moita humedad, ven páxinas rotas, sucias, iso todo hai que limpalo e nosotros o que facemos é eso, facer. Ás veces o que é a encuadernación exterior sí que vale para conservar, pero na maioría dos casos o que se fai é unha encuadernación, conservar o interior e facer unha encuadernación exterior, gravando e demais, para conservalo para a posterioridade. E nada, vou vos contar un poquinho como é o tema dun proceso de encuadernado dun libro máis ou menos enteiro, vale? O primeiro sería plegar o que son as follas, axudándonos da plegadeira. Despois o seguinte paso sería co punzón, ca subela, perforar para poder insertar o fío. Despois, dependendo de como sexa, hai veces que non se pode utilizar o que o punzón, senón hai que facer o serruchado. O serruchado consiste en facer uns cortes no que é o lomo do libro, bueno, das follas, perdón, para poder introducir o fío. Sería o mesmo co punzón, pero cando é moi groso non se dá perforado co punzón. O seguinte paso sería o cosido. O cosido pasaríamos a zoa do tear. No tear, bueno, coa axuda da agulla e fío, vaise unindo o que é un cuadernillo a outro cuadernillo. Cando xa temos todos os cuadernillos cosidos, o que faríamos pois sería dar cola, o que é o lomo, para reforzar, e despois pegar o que son as guardas. Vale, unha vez que temos xa as guardas pegadas, iríamos á guillotina, damoslle uns cortes para que quede limpio, simplemente un perfilado, non hai que meterse moito para dentro, e aí xa teríamos máis ou menos o que é o libro montado. O interior, vamos. O seguinte paso pois sería montar as tapas. As tapas poden ser de distinto tipo, podemos facer unhas tapas duras ou unhas tapas blandas. Nas tapas duras, que digamos que é o máis habitual, por dicilo así, podense forrar con distintos materiais no exterior. Pode ser waffles, tefles, tela e tamén, por suposto, pel. Unha vez que temos para cortar os materiales para facer as tapas, utilizaríamos o que é a cizalla. Na cizaña o que cortamos é primeiro o cartón a medida, tanto os planos portada contra portada como o lombo. E despois, unha vez que temos o cartón, é cando vamos a cortar os materiales que utilicemos, a tela, pel, waffles ou papel o que vayamos a utilizar. Despois, todo isto ensámblase a través de cola. Damoslle cola o que é o material exterior, que sería, pois vamos centrarnos, por exemplo, en waffles, damoslle cola e despois o que vamos facendo é pegar tanto os cartóns, un plano, lomo e outro plano. Entre os planos e o lomo hai que deixar o cajo, que é aí onde iría despois para montar no libro. Vale, unha vez que temos as tapas montadas, se o caso é que hai que gravalo, iríamos ao volante de gravado. Aí co componedor, vaise a tipografía, vaise collendo e vaise formando o texto que queiras gravar e utilízase o volante que vai por calor. Sería un gravado a termoimpresión. O que se utilizan son películas de dorado, que pode ser dourado, prateado, negro, de colores. Digamos que o máis habitual soe ser o dorado. Unha vez que temos o contenedor, co texto, insertase no que é o volante, a través de calor, como decíamos, e grábase centrado ou como sexa na tapa. Unha vez que temos a tapa gravada, pasamos entonces a montar o libro. Dáselle cola o lomo no que é da tapa
e despois o propio libro dáselle cola. Aí pégase tamén a tarlatana, que é o que fai que se suxete o que é o interior do libro, a tapa, e a cinta de cabezada. Ás veces tamén se lle pode pôr pois, cinta de registro, eso dependendo de como queira o cliente. Todo isto pois, insertase no que é nas tapas, dáselle cola aos planos e despois prénsase nas prensas que temos para que todo ensamble e pegue ben. Unha vez que xa temos todo montado, queda repousando. Márcase o que serían os cajos ca plegadeira, vale? Para que eso tamén de novo utilízase para que quede despois un hendido aí entre a tapa e o lomo, que é o que, bueno, o que marca a tapadura que di moi bonito. E despois o que si sempre se fai é deixar repousar o libro entre táboas con pesos para que todo eso quede seco, porque senón, se xa o facemos, se xa se entrega ese libro así, se xa se manipula, despois eso non queda ben porque pode coller curvaturas, ondas que eso despois podese despegar. Entón, se ten que dar, normalmente o que facemos é deixalo dun día para outro, repousando, e despois para que quede todo ben. E o día seguinte, claro está, comprobar que quedou ben, que non hai colas nin restos, nin hai nada, que queda todo limpo, e listo para entregar, utilizar e disfrutar o libro.